Hoxe en Callejeros Pachanjeros seguiremos de preto a uns vellos coñecidos do programa, David Amor e o gran Isi, dous cómicos dos máis pachanjeros. Hombre, que tal, David? Como estás? Moi ben. Hola, Isi, como estás? Viaxes en coche que tras las largas. Que vides facer aquí, David? Vimos polos papeles da parcelaria. Eso. Que mi monte de primera non lo quiero labradío de segunda. Mira, que vimos facer un espectáculo moi bonito, contar uns contos, David no seu estilo e eu no meu estilo. Gorda larga cunhas venas e di outro, tío, que é unha pirola? Eu que sei unha pirola. Son que estes cascos da mañana van joder unha teta. Marchou con outro e hai tanta crisis que eu tive que ir marchar a vivir con ele, bueno, un Cristo que... Fixamos cojón, fixamos monólogos. Levámonos sempre como irmáns. Agárrate, miña prima! A televisión ou isto? Sinceramente, o teatro. Ti, cando estás facendo a televisión, non ves o que está facendo a persona da casa. Aquí xa ves se rín, se disfrutan, se disfrutan. É máis directo, é máis arriscado tamén, pero é máis divertido. Aparte, de que ibas un gol? Ao principio. Sabes que estaba el mestre Muttenry sempre viendo revistas por diciendo... Que che parece todo isto follón dos monólogos e todo isto? Pois a verdade é que nunca vira David Amor en directo, pero genial, genial. Novo que ten a televisión, que de repente chegas a un público que de outra maneira o mellor non podías chegar e te valoran. Ahora, bueno, veñenme rapazas as actuacións. A mellor non é por eso, pero molaría, non? Eu, señor Bayón, estou enamorar de min. Son el hijo que todos quieren tener e el Eugenro todo. Pero que non ves o cíñete. Non che bajases, como se non podes trajases. Eu digo moito sufro moito jas, e como se vou apretando e o jas. E se hai que atender bastante, porque se non... Fala bastante despacio e hai que atender moito. Hai que atender moito porque senón non se dá entendido. Vamos para facer a cena das indies. Tuve que quitar un cofrado. Tiña mamá sin cenar e vou chejar tarde e vou dar a cena. Sabedes por que en galego é Son Goku, non? Porque cando viron a traducir aquí, leccioneron: hola, Son Goku. Non te cruce. Ella me cago en diabla. Ou cruzas por un lado ou cruzas por outro. Hoxe estamos tranquilos, Cobra por palabra. Sí, é unha xente maravillosa, que o pasamos genial, e que traballar ao lado deste campeón que é unha maravilla, e que bicos para Land Rover, que dure 100 anos Land Rover, e que foi maravilloso estar hoxe aquí con vos. Un saúdo para Callejeros Pachanjeros. Gracias, non era fácil, por non quedar vendo